Ora, que tal? Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante e benvidas un día máis á miña horta. Hoxe quería vos falar de unha planta que se chama saponaria que se pode utilizar para facer un xabón de maneira caseira sin utilizar nin siquiera sosa. Así que, se vos interesa, quedádevos a ver o vídeo. As que me seguides normalmente así ao cutío, saberedes que eu fago o meu propio xabón utilizando hedras de maneira caseira e sin botarlle siquera sosa. O sea, é un xabón moi natural. E iso conseguímolo porque as hedras, ao igual que moitísimas outras plantas que nacen así espontáneas na naturaleza, teñen un componente que se chama saponia. E a saponia é algo parecido ao que fai o xabón que compramos industrial, sea de polvo, sea de líquido. Ten como dous componentes, un que se agarra, digamos, á grasa e outro que é soluble en agua, que consigue que, ao bater, a roupa se limpe, e non só a roupa, o sea, incluso se pode usar como tratamento para pieles moi grasas ou para cuero cabelludo que ten problemas de exceso de grasa. Pero hoxe vámonos a sentar na planta, porque témola que traer para plantar na nosa horta. Neste caso, non podemos ir a coller toda a saponaria que nos fai falta para facer os nosos tratamentos ou os nosos champús, sabóns ou detergentes, non podemos ir a buscar a naturaleza porque ya roubamos, non? Entón, neste caso, a planta deberíamola de traer para plantar na horta, que é moi fácil, dase moi ben, e non é moi exigente en canto ao seu cultivo. Sí que lle gustan os terrenos húmedos e o sol, encantalle o sol. E vouvos a enseñar como é, para que a poidades reconocer, porque como aínda non está con flor hasta o verán, non bota a flor, así asegurámonos que nos poda aprender, que agarre ben. E antes non vos la puden enseñar, porque no inverno desaparece. É unha planta que nace por rizomas, o sea, ten como unha raíz que é perenne, non morre, e a parte aérea sí que morre, acaba o seu ciclo e morre, e despois, para o ano seguinte, a finales de primavera, brotan os novos tallos e así, é o ciclo infinito. Entón, se traemos para a nosa horta xardín un cachiño de rizoma, non lle vamos a facer mal á planta porque estende os rizomas donde está hai moita, e traemos un cachiño e xa vai proliferando na nosa horta ou no noso xardín. Isto é a saponaria, chámanlle a planta do xabón ou a xaboneira. Sapo ven do latín, o sea, saponia ven de sapo do latín, que significa xabón. E, como vos dixen, fai o mesmo efecto que calquera outro sabón. O que non fai é tanta espuma, nin é con esa espesura que pode ter calquera outro xabón ou gel ou así, pero sí que hai cousas que lle podemos añadir se queremos que o noso sabón feito na casa teña máis espuma, por exemplo, ou podemos añadir cousas para que sea pois máis suave, que teña aroma ou que sexa máis espeso. Hai cousas que se lle poden botar, pero eu vou máis centrar hoxe en enseñarvos a planta para que a teñades e despois máis pa diante pois fareivos un vídeo de como facer o xabón. Vou vola enseñar un pouquiño máis de cerca para que vesades como é. Como vos dixen, isto é un rizoma. O sea, esta parte é a que queda debaixo da terra e que dun ano para outro volva a brotar, non? Brotanlle o que son os tallos. Este é o rizoma, que do rizoma... Espera. Pero será posible, home, pero será posible sempre por aquí. Ben, porque si non pode traballar, non lle pode enseñar a planta. Aquí non che cual, non? Vamos ver como vamos a facer. Veña, tíramelles. Do rizoma, como vedes, salenlle como as raíces. O rizoma só é para agarrarse abaixo á terra e despois as raíces que van a alimentar a planta pois son estas como máis pequeniñas. E destas raíces e do rizoma é de onde van a salir os tallos. Os tallos novos que salen cada ano. Normalmente, a parte de abaixo sempre ten algunhas folliñas secas e algunhas amarillas porque son como as máis vellas, non? E despois, na parte de arriba,
Vou vos enseñar unha folla para que vexades como nase, non? Vedes que son como alternas. Si estas dúas nasen norte-sur, as seguintes nasen este-oeste. E a folla vai vos a ser moi fácil de reconocer, porque esta folla, mirade, vedes como ten os nervios? Ten 3 nervios, é moi parecido ao llantén maior, pero o llantén ten 7, pero salen desde o nacimento de abaixo da folla hasta o pico de arriba, e así os 3, fan como isto. Non é o mismo que as follas, vou vos enseñar unha folla, esta por exemplo. Esta, por exemplo, este tipo de follas, teñen o seu crecemento a raíz principal, o nervio este principal, e despois deste salen cara a beirada de fora todos os demais nervios, non? Bueno, pois no caso da saponaria, non. No caso da saponaria, os nervios son solo 3, moi visibles, e van da baixo arriba. Non ten ningún que sexa así atravesado. Esa é unha maneira de distinguila moi chula. Despois, outra cousa é que é un tallo bastante largo. Pode medir entre, non sei, medio metro e 1 metro. Pode ser moi alta, dependendo do que lle dé o soliño, porque lle gusta moito o sol. Se lle dá bastante o sol, a distancia entre folla e folla ao mellor non é tanta. Ao mellor cando encontredes é un pouquiño menos a distancia. Se lle dá ben o sol non necesita estirarse tanto. O que pasa é que esta estaba metida no medio de tanta brosa que claro, ten que loitar por salir ao exterior a buscar luz. Entón estirou demasiado entre folla e folla. Mais alá no verán vai a botar como un racimo de flores aquí, que son unhas flores que teñen 5 pétalos, e o seu color é entre blanco e lila, pero non moi oscuro. Bueno, si hai algunhas flores que son así máis oscuro, pero está entre blanquiño, rosa e lila clariño. Teñen un aroma, bueno, moi peculiar, a resende a saponaria, non a resende outra cousa. O que se usa para facer despois o sabón é onde ten máis concentración de saponia, é nas raíces, o sea, no rizoma este, non nas raíces. As raíces serían estas pequeniñas. Este é un rizoma. O rizoma, digamos que é o que aguanta da planta. É o que aguanta de un ano para outro. As raíces, incluso estas, igual lle poden morrer no inverno, pero o rizoma é o que vai a aguantar. Onde máis saponia ten é no rizoma e tamén nas follas, pero sobre todo no rizoma. Por iso é importante que cando queremos utilizar unha planta para facer cousas para nós naturales, témonos que fijar que de non destrozar a naturaleza. O sea, se queremos facer isto, collemos un cacho de rizoma, non lle vamos a facer mal ningunha planta, porque donde nace esta hai como 500.000 alrededor. Con este cachiño de rizoma xa podemos plantalo na nosa horta, e en un ano xa temos moita, pero en 2 anos temos un montón. Xa podemos utilizala para facer o noso propio xabón. Mirade que curioso, vedes? Este cachiño blanco que vedes aquí iba a ser, ou vai a ser porque o vou a coidar e vou a plantar, vai a ser un dos tallos estes, que bote así para arriba a planta, e que despois vai a ter a flor. Sale do que é o rizoma. Fijadesvos, así. A ver se mira, este super pequeniño. Non sei se chega a ver, si que se chega a ver. Este pequeniño blanco tamén vai a ser outro tallo. Así que, bueno, está cheiño de tallos. Vense ben que son como uns puntiños blancos, e vai a botar un montón de tallos. Si o cacho que conseguides arrancar, sustraer da terra, non ten tanto rizoma, non vos preocupedes, porque con este cachiño tamén xa lle chega. Vedes que xa sale daqui un tallo novo, e aquí outro, e aquí outro. Bueno, pois xa nos chegaría tamén, quero dicir que non hai que estar a intentar desenterrar un cacho de rizoma así castaño porque foi o que enseñou Nusca. Así tamén xa nos vale, porque é unha planta que prende tan ben que non lle fai falta moito máis. Esta xa tería vida suficiente. Como é unha planta que vai a como a desaparecer no inverno, tende en conta onde a plantades ou facedelle como un círculo así con pedras ou algo, porque ao mellor olvídasevos de que a plantades aí e
para o inverno desaparece, e para o ano non vos dades de conta e cortádela como se fora erva mala, non porque non vos acorda, porque desaparece totalmente, empeza a brotar na primavera, e cando lle fai moito caloriño, e hasta mediados de verán non bota a flor, para que vos derades de conta de que é unha planta. Así que buscadelle un sitio que sea soleado, que lle dea moito sol, que é moi jalupina de sol, e ao principio, cando a trasplantedes, que non lle falte humedad. Regade ben, facedes unha coviña, enchoupades de agua e deixadela quedar aí tranquiliña. E, por suposto, mentres non acabe de prender, que non lle falte agua. Que depois é unha planta que tampouco non é que lle importe moito si ten abono, si ten fertilizante, si a terra tal. Dase ben en casi calquera lado. E outra cousa, pensade que ao principio, en un ano ou dous, ao mellor non ides a ter rizoma suficiente como para facer o vosso sabón, pero podedela levar pensando que é unha planta ornamental, porque é moi bonita e cando ten a flor aberta, dá un olor, de verdad, que ten un cheiriño moi característico, o sea, a resende moi ben, pero a resende a saponaria, non hai algo que vos diga que a resenda parecido, pois non sei, a resenda saponaria. O sea que ao principio tendes que mentalizarvos que é como unha plantiña moi bonita ornamental que só sale na primavera, aguanta que a flor hasta o verán e no inverno desaparece hasta a primavera seguinte. Non me desesperedes, tendes que ter paciencia. Tamén depende do país no que esteades, podedela encontrar a vender. Aquí en España entrou, o que non sei se sigue vigente, pero entrou no catálogo de especies que non se poden vender, ojo, porque é tóxica. O sea, non se vos ocurra comela, pero é que se é algo que non entra. Non todas as plantas que compras son para comer, a maioría das plantas que son ornamentales non se poden comer. Bueno, pois isto ocorreuselle catalogala como planta tóxica, se ingiere, entón prohibiron vendela. Pero dependendo en que país esteades, podedela atopar en semillas ou en plantón, para poder plantala tamén. Eu vou a poñer aquí ao lado desta milenrama, e máis ao lado desta consuelda que está con flor tamén. E creo que aquí se vai a sentir genial. Cando a metamos no furado para enterrala, temos que procurar asentala ben todo o cacho que collemos e todos os cachiños hasta onde bote algo de raíz. Iso todo ten que quedar no fondo do burato. Si o cacho de planta que collemos solo ten este cacho de raíz, aínda que bote estes brotiños, xa buscará ela por vida por salir a derriba. Vámola a enterrar hasta aquí. Hasta o último cachiño de tallo, todo o que é como máis leñoso. Vamos a procurar que non lle falte agua, así que enchemos ben un furetiño de agua. Bueno, pois xa quedaría lista, deixamos que faja o seu traballo, xa enraizará e xa para o verán, cando teña a flor, se esta non bota flor, hai de encontrar outra no monte para enseñárvola, e polo menos téndela localizada, e cando acabe a época de floración, porque senón non vos vai aprender tan ben, cando acabe a súa época de floración, poderedes coller un cachiño para trasplantar na vosa horta. Cando teñamos a nosa planta xa con un tamaño bonito, xa vos farei outros vídeos enseñándovos, pois nada, a facer champú, gel e incluso detergente para usar para lavar a roupa, a man ou a lavadora. Pero de momento toca esperar a que a plantiña sexa grande, sexa productiva e nada máis. Por hoxe xa está ben. Localizado unha plantiña, traído un cachiño para o voso jardín que non vos ides a arrepentir, aínda que non sea para usala como detergente,
é moi bonita, é moi aromática. Así que, nada máis, coidádevos, portádevos ben e, por suposto, sempre, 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 sede moi felices. Xa se vos presta compartir este vídeo, darlle ao like e suscribirvos se ainda non estades suscritas, xa sería genial. Veña, deica, coidádevos.